¿Qué tal? Buenas noches, bienvenidos una tarde más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Hoy es lunes, pero el pasado viernes el Ateneo Ferrolano acogía unas jornadas sobre maltrato a la infancia y a la adolescencia organizadas por Agame y por el Concello de Ferrol. Hoy queremos saber cómo ha ido esa jornada, que tenemos noticias de que la verdad es que han sido muy exitosas, pero todo ello nos lo va a contar la propia coordinadora de Agame, de la Asociación Gallega contra el Maltrato a Menores, Estrella Gómez, que nos acompaña aquí en Televisión de Ferrol. Estrella, ¿qué tal? Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, vamos a hablar de las jornadas del viernes, pero antes de nada quisiéramos que nos presentases un poco Agame, esta asociación, cuándo nace, con qué objetivos, porque además está muy centrada en la zona de Ferrol, bueno, y del norte de Galicia, ¿no? Efectivamente, bueno, Agame creouse no ano 2010, bueno, por coincidencia da localización dos distintos componentes da asociación, pois, en a que é unha asociación de ámbito galego, pois estamos máis ben situados cara ao norte da provincia da Coruña. Bueno, o motivo polo que se creou Agame foi porque, bueno, vimos que había un baleiro en canto ao movimento asociativo en Galiza co tema de dereitos da infancia, e, bueno, animámonos a crear esta asociación porque considerábamos que era moi necesario abordar unha serie de temas que teñen que ver coa infancia maltratada. Bueno, o obxectivo é precisamente eso, ¿no? Acadar maiores cotas de dereitos dos nenos e nenas, especialmente os que están en situación de vulnerabilidade. Y desde el año 2010 hasta este 2016, ¿habéis conseguido algún tipo de avance? ¿Creéis que ha sido importante la creación de esta asociación? Pensamos que sí, por varios motivos. Un dos obxectivos específicos da asociación era facer visible o colectivo de persoas menores que sufren maltrato. Pensamos que ese é un obxectivo que se está conseguindo pouco a pouco, evidentemente non solamente pola asistencia de Agame, sino polo traballo dos medios de comunicación, por outros colectivos que están traballando a nivel estatal. Incluso tamén é importante o traballo dos colectivos de mulleres que sufren maltrato, porque moitas veces estes dous temas están unidos, e entonces tamén se está facendo un traballo importante dende eses colectivos. Ese é un dos obxectivos que pensamos que sí que se está conseguindo, que facer máis visible diante da sociedade este problema, e hai outros obxectivos concretos que teñen que ver con o funcionamento de institucións que pensamos que pouquiño a pouco sí que se van logrando. Por exemplo, nos un dos temas fundamentais que sinalamos desde o principio era a inexistencia dun protocolo galego de intervención que puxese en coordinación a todos os servizos que entran en xogo cando hai unha situación de maltrato infantil. Finalmente, por fin, conseguimos que o Parlamento Galego chegase a un acordo recentemente para que este protocolo se leve a cabo. Bueno, ahora estaremos insistindo para que se materialice, pero en principio é unha boa noticia. Por lo tanto, también llevan propuestas y medidas a la mesa del Parlamento para que se pongan en práctica, y una de ellas es esa, ¿no? Que va por buen camino. Efectivamente. Nos estamos moi atentos e atentas pois a cambios legislativos, porque despois teñen un efecto directo sobre as situacións concretas como as que nos chegan á asociación, ¿no? Despois tamén, a parte de temas legislativos, pois temos moita preocupación porque os distintos servizos aborden correctamente e nun marco de dereitos dos nenos e das nenas aborden estas situacións de maneira axeitada, ¿no? Ese é outro dos nosos ámbitos de traballo que é máis complicado. Pero cuando hablamos de maltrato a la infancia, a la adolescencia, hablamos de maltrato en el hogar, dentro de las familias, también un maltrato que se produce en los círculos de amistad, en los centros de enseñanza, o van a un punto concreto. Nos abordamos todas as formas de maltrato. A ver, as formas de maltrato evidentemente poden ser gradualmente de moitos distintos niveis, non? Pero, bueno, en realidade podemos falar de que o maltrato se produce de maneira moi mayoritariamente, e isto vímolo nas xornadas, deron uns datos moi interesantes sobre a realidade do maltrato. Claramente se produce nos círculos próximos, familia é o primeiro espazo onde se produce o maltrato,
por porcentaxe, despois os centros educativos, a proximidade, ainda que supoñemos sempre que o próximo é sempre máis protector, mentras é protector está o espacio máis protector, e cando deixa de selo e un espacio realmente que pode ser moi problemático, ¿no?, para un neno, para unha nena. Esos datos fueron abordados en las jornadas del pasado viernes en el Ateneo, por lo tanto podemos hacer una valoración positiva. ¿En qué consistieron? Cuéntanos un poco, Estrella. Bueno, nós o que queríamos facer era analizar, desde un punto de vista crítico, queríamos analizar si as reformas legislativas que se produciron ao longo do ano pasado, a nivel estatal, se iban ter unha repercusión moi positiva, medianamente positiva, ou se iban ter pouco impacto sobre os dereitos dos nenos e das nenas víctimas. Realmente a conclusión a que chegaron no debate que se produciu entre as tres persoas expertas que estiveron na xornada e a participación do público, que son unhas leis que chegan a un nivel de concreción moi baixo, e isto vai producir que realmente teña un impacto moi pouco visible ou pouco retorno. Sí, moi pouquiña, vai producir pouco efecto de cambio con respecto de como se atende aos nenos e as nenas víctimas. Isto era algo que nos, facendo unha lectura dende a nosa percepción como asociación, era algo que prevíamos que podía ser así, pero efectivamente houve un debate moi interesante. A verdade é que quedei moi contenta porque houve debate entre as persoas que eran relatoras, pero tamén co público, e houve aí un debate moi interesante. De feito, chegou a conclusión de que fora un tempo insuficiente e quedamos emplazados a un novo encontro posteriormente, esperemos con non moito retraso, porque quedaron temas pendentes moi interesantes para debatir, e pensamos que é moi necesario activar ese debate sobre dereitos da infancia. Hay que debatir y también después, como decías, Estrella, ponerlos en práctica, porque quizás notas que muchos niños y niñas, adolescentes, están también desprotegidos ahora mismo, aquellos que sufren maltrato. ¿Qué problemas tienen fundamentalmente? ¿Con qué problemáticas se encuentran a la hora de solucionar ese problema? Porque no sé qué pasos tienen que seguir la gente que nos está viendo ahora y que habrá algún caso que conozca. ¿Cuáles son los pasos? A ver, a abordaxe sobre o maltrato infantil ten que ser integral. Aborda moitísimos aspectos. O primeiro, quizáis, e que é o que menos se atende dende calquera das políticas que se están levando a cabo agora mesmo, porque poderíamos dicir que está ausente, é o tema da prevención, de conculcar na sociedade unha serie de criterios de respeto dos dereitos dos nenos, que sexan consideradas persoas de pleno dereito, é algo que está moi lonxe de ser acadado, e isto é fundamental, porque evidentemente o mellor que lle pode pasar a un neno ou unha nena é nunca chegar a unha situación de risco ou de maltrato, non? Entonces aí xa teríamos un traballo. Nesa mesma liña, outra das cousas que a sociedade ten que ter moi claro é que o silencio nunca favorece a unha vítima. É dicir, se coñecemos, intuímos, sospeitamos que pode haber un neno ou unha nena nunha situación de maltrato, manter o silencio porque consideramos que é algo que non nos compete, porque ten que ver con outra familia, que un ámbito privado, é un erro, por exemplo, ou se somos profesionais dun ámbito de traballo próximo á infancia, pensar que se interveño non sei que vai pasar despois con este neno, a mellor despois acaba nunha situación peor, ese outro erro moi grande, e temos que ter unha implicación moi grande como sociedade, e especialmente os profesionais que traballan directamente con persoas menores de idade, como pode ser educación, sanidade, incluso os corpos de seguridade, servizos sociais, teñen que ter unha implicación moi grande coa palabra notificación, que non significa facer un xuicio, ni significa absolutamente nada máis que decir, eu observei este indicador. Para iso necesitamos formación destes profesionais, necesitamos que os profesionais que atenden en primeira liña estean formados para recoñecer indicadores, cousa que eles e elas mesmos nos transmiten que non teñen.
non pediatras, profesorado, explícanos que non teñen información, saben que lles están pasando un colectivo, un número de nenos e nenas anualmente e que eles non son capaces de detectar situacións de maltrato. Saben que está encuberto, está aí, pero non son capaces de detectarlo. Entón, necesitamos formación nese ámbito. E despois, unha vez que xa nas situacións que xa se detectan e se denuncian, volvemos a ter un problema de falta de plantillas suficientes, porque se retrasan moitísimo os procedementos. Isto para os nenos e para as nenas é moi pexorativo, porque se teñen que relatar, cando estamos falando do ámbito judicial, se trata da proba. Si para poder relatar o que lles pasou teñen que esperar meses, isto para un neno e unha nena de 4 ou 5 anos, pois a mellor significa que moita información se perdeu definitivamente. Isto non temos que evitar, temos que conseguir evitar que isto suceda. E despois outro tema moi importante é a especialización dos profesionais, que nos levamos insistindo e pedindo a Xunta de Galicia que cree equipos específicos de evaluación do testemunho infantil, porque é moi importante cando se trata de maltrato no ámbito familiar, porque moitas veces o que é a pegada física non perdura, non é suficientemente evidente como para ser importante nunha causa penal, e entón estamos pedindo, e de momento non o conseguimos, son unha das cosas que seguiremos aí, porque de momento non o conseguimos, que ten que haber equipos expertos en evaluación de testemunho infantil no Instituto de Medicina Legal ou no servicio que queiran crear para este fin. E entonces, pois, eses son máis ou menos os puntos cardinais da nosa loita agora mesmo para intentar modificar un pouco esta situación. Bueno, es que son temas realmente delicados, ¿no? Hablamos, el maltrato en general, por supuesto que lo es siempre, la violencia también, pero en familias, porque quizás puede que estemos más acostumbrados o que nos cueste menos denunciar un caso de maltrato infantil o a un adolescente en un centro educativo, por ejemplo, que sufre algún tipo de acoso, pero ya en el tema de las familias, pues ya es más delicado porque digamos que recibe un maltrato, por ejemplo, por parte de los progenitores, de los padres, que al mismo tiempo son también la protección que tienen, digamos, es la antítesis, ¿no? Alguien que te está haciendo daño que al mismo tiempo es bajo de quién dependes, ¿no? De alguna manera. Entonces se cueste un poco a veces, sobre todo los que lo detectan, pues hacer esa denuncia o comunicarlo, transmitirlo, porque lo que decías antes, pensamos que luego ese niño pues puede acabar en un centro y mucho peor, ¿no? Entonces ahí está un poco esa línea que cuesta cruzarla, ¿no? Claro, é difícil, pero incluso decías no ámbito educativo, e non só que pensamos é que incluso no ámbito educativo con temas, por exemplo, como o bullying, que agora mesmo está sendo unha preocupación social, vemos que se deixan levar aos casos ata un punto onde xa empeza a ser de difícil resolución. Se tivésemos servicios que traballasen máis ou políticas que traballasen máis a prevención, máis valores educativos ou máis as capacidades dos proxenitores das proxenitoras para educar en respeto, quizás evitaríamos chegar a certos niveis de violencia. Entonces aí, incluso no ámbito educativo, moitas veces... Es un tema educacional en este caso, sí, en todos los ámbitos. Pero incluso no ámbito educativo vemos moitas veces que se di, xa o solucionarán eles solos ou son cosas de nenos. E cando actuamos, e encima no caso do bullying, xa se actúa de alguna maneira culpabilizando ao colectivo de nenos e nenas ou adolescentes como se foran terribles e incontrolables, o cal é un risco moi grande tamén, cando non se interviu no momento adecuado, coas medidas adecuadas que terían que ser educativas. E no ámbito familiar, aí xa entra algo que comentaba hai un rato, que é esa creencia de que o que sucede dentro dunha familia é privado e que non hai moito dereito a meterse nese ámbito. Isto, na maior parte das situacións, é certo. Ahora, cando hai vítimas, non. E se son menos de idade, menos. O ámbito privado deixa de existir cando serán este tipo de situacións, non? Comentabas antes que se dieron datos en las jornadas del viernes. En esta zona existen casos de maltrato infantil. A ver, si non específicos desta zona. Ali, nas jornadas o que se falou foi de datos
a nivel estatal e incluso, bueno, hai unhas cifras que xa hai tempo que están publicadas de abuso sexual a nivel europeo que os publica o Consello de Europa. O Consello de Europa fixe unha campaña que se chama un de cada cinco, one in five, a nivel europeo e para traballar no ámbito educativo para previr a violencia sexual contra os nenos e as nenas, e está, claro, o propio título di, un de cada cinco nenos e nenas, con unha proporción un pouco maior de nenas con respecto de nenos, sufren abuso sexual e, ademais de esta porcentaxe, o 80% o sufre dentro da súa propia casa. Claro, son cifras que nos sorprenden porque non podemos imaginarnos que nun instituto de Ferrol que a mellor ten 4 cursos de primeiro de ESO con 25 nenos en cada aula, vamos, botamos contas e nos sae unha barbaridade, non os detectamos, non? Por eso é moi importante abrir os ollos, darse conta de que o silencio, que isto era unha das frases que dixo unha das ponentes, que é Sonia Bacaro, o silencio é moi pexorativo para as vítimas, os delitos contra os nenos e as nenas son os máis silenciados, porque, bueno, non teñen espazos de impacto a nivel público, ni político, ni... Entonces, pois, é moi importante que nos impliquemos cada un no seu ámbito de traballo ou de, bueno, ou de impacto, non? De que de alguna maneira pode exercer algún cambio ou promover algún tipo de... É moi importante que cada un se implique a favor deste cambio de consideración dos nenos e das nenas como persoas de pleno dereito, non? Y sobre todo cuando es un maltrato en las familias, no sea del tipo que sea, sexual o de otro tipo, es cierto que la educación, volvemos a ello, los niños donde pasan una gran parte de su tiempo es en el colegio, en el instituto, y ahí los profesores pues tendrán mucho que decir también a la hora de detectar, ¿no? De ahí la importancia de que estén formados. Claro, efectivamente. A ver, nos o que vemos moitas veces, e podémoslo constatar nas primeiras xornadas que fixemos en Agame, que, bueno, participou un grupiño de profesorado bastante interesante e ao final da xornada falaron e estiveron comentando e tiñan unha preocupación moi grande. Unha era a dificultade que tiñan para detectar as situacións de maltrato, pero aínda tiñan outra que é un pouco máis preocupante e era que casi todos recordaban algunha situación de notificación de maltrato infantil que tivera un resultado fatal para os nenos, é dicir, non se chegara a demostrar a situación de maltrato e os nenos permaneceran na mesma situación, eles convencidos de que había unha situación de vulneración de dereitos importante e encima os nenos sometidos completamente ao control dunha posible situación familiar desestructurada, non? Entonces, claro, eso para quen ten que notificar, para quen ten a responsabilidade de dar o paso, é moi problemático, porque entra ese prexuicio que está moi asentado de peor o remedio que a enfermidade, non? Por iso é moi importante que todos os pasos avancen na mesma... Que sean pasos firmes, non? E que se den con seguridade. E sobre todo que todos eses ámbitos que están actualmente non están nada traballados, porque incluso o Valedor do Pobo nos seus dos últimos informes advirte de que varios servicios de infancia non teñen profesionais especializados en infancia. Os servicios de menores, por exemplo, os técnicos de menores non son específicos de infancia, isto di o Valedor do Pobo no seu informe do ano pasado. Entonces, si estes son os profesionais que teñen que decidir a necesidade ou non dunha medida de protección, evidentemente non estamos facendo ben. É moi importante ter profesionais suficientes, pero que sexan profesionais suficientemente formados, con experiencia, que é outro tema que se falou tamén nas xornadas. Non é suficiente sair da carreira, facerse un curso e poñerse a traballar. Noutros países, por exemplo, en Sudamérica, ningún profesional pode entrar a traballar directamente con nenos e nenas se non tivo previamente unha etapa de traballo tutorizado, non? De unhas prácticas profesionais que permiten, bueno, pues, coller unha certa experiencia na abordaxe, porque unha cosa é a teoría e outra cosa é a abordaxe directa con vítimas, non? E entón isto é fundamental que se estableza, e isto nos levará tempo porque isto xa depende de
do Ministerio de Educación, de Sanidade, de un montón de cousas, non? Pero sería moi interesante que se fose obligatorio establecer unha experiencia necesaria de un número de horas. Poñamos 500 horas de experiencia, por exemplo, antes de poder pasar a exercer traballando con víctimas menores de idade, que son un colectivo moi frágil, non? Bueno, yo imagino que los que nos estarán viendo pues también se estarán dando cuenta de que queda muchísimo por hacer, que gracias a GAME se están dando pasos, pero que realmente pues están bastante desprotegidas, ¿no? En general, las víctimas de maltrato infantil, ¿no, Estrella? Sí, nos equiparámoslo ás veces ao traballo dos colectivos feministas cando hai varias décadas empezaron a reclamar que un golpe non era permisible dentro dunha relación matrimonial, non? E tiveron que traballar durante moitas décadas para que a sociedade chegase a, incluso o que queda por facer, porque mulleres siguen sendo asesinadas todos os meses. Pero de todas maneras sí que houve un cambio en canto á consideración da sociedade respecto a estas situacións. Os nenos e as nenas teremos que seguir traballando para conquerir este tipo de dereitos, nos levará o que nos levará, pero aí estamos. Pues lo importante es eso, no bajar los brazos, seguir adelante, sobre todo, bueno, pues con jornadas como las del viernes que dan para debatir, para que se expongan diferentes puntos de vista y sobre todo que de cara al futuro, y esperemos que no muy lejano, pues se puedan establecer bases y las cosas cambien y fundamentalmente que ojalá no hubiese ya víctimas de maltrato, que no tuviésemos que hablar de eso porque es un tema educacional también, como comentábamos, pero en el caso de que se produzcan, pues que tengan protección y que se tomen en cuenta las medidas adecuadas. Pues Estrella Gómez, coordinadora de GAME, gracias por acompañarnos esta noche, sobre todo enhorabuena por el trabajo que están realizando. Buenas noches. Muchísimas gracias a vos y buenas noches. Y a ustedes también, como siempre, gracias por acompañarnos una noche más en Espacio Abierto. Recuerden que pueden ver este programa en nuestra página web tvferrol.es o también visitando nuestro canal a la carta de YouTube. Que pasen una muy buena noche y hasta mañana.